Saúdo, moi boa noite, benvidos a Vía V, mércores 17 de xullo. Pepe Carreira, Carreiro, moi boa noite. Hola. Bueno, queríamos invitar a Pepe Carreiro, deseñador, ilustrador, autor de series de super éxito como Os Bolechas, a raíz dunha intervención que tiñamos a semana pasada, coincidindo ca, cun acto relacionado ca volta ciclista, esa famosa mascota Mexillón, dábamos conta das explicacións que nos daba Pepe Carreiro por teléfono, pero queríamos telo aquí en persoa para abundar un pouco máis e falar ao fin e ao cabo do traballo de Pepe Carreiro. Por aclarar cousas, imos ver primeiro a imaxen dese mesillón, como decíamos, imaxen da volta ciclista, aínda que aclararemos enseguida se isto é así. Mesillón, un ciclista das Rías Baixas, Pepe, eu é ou non é a mascota oficial da volta ciclista a España? Pois non é rotundamente a mascota de la volta, que é a denominación oficial desta volta, desta prova deportiva. Non é rotundamente. Eu isto, debín de decilo, pois, ou menos sei cantas veces, pero moitísimas veces. O que pasa é que cando os rumores entran pois, nesta ruse-ruse de veña a di, veña sobre todo nas redes sociais, etc., pois non hai maneira de paralo. Eu penso que isto non vou parar. Non? E tampouco teño demasiado interese en paralo, e tampouco me quita o sono. Non? Pero quero aclarar, unha vez máis, que non é a mascota, pero iso non o digo eu, dío o propio Unipublic, que é a empresa de publicidade organizadora da volta, dío o seu propio gabinete de prensa, como é lóxico, que eles nin teñen mascota e nunca tiveron mascota ao longo da historia da volta, polo tanto, hai medios que din que é a mascota, e a propia volta di que non é a mascota. Então, bueno, é estou absolutamente surrealista e sorprendente, porque é certo sí. Que me consta que os medios de comunicación, as cadenas españolas, están falando de Mesillón como a mascota oficial da volta. Vamos, explícanos un pouco como foi a orixe deste debuxo, como empezou. Sí, pois, a orixe do debuxo foi un encargo dentro da campaña de promoción das Rías Baixas que se vai facer ao longo de toda a volta. Pois, dentro desa promoción a min encargaronme o debuxo dun mesillón ciclista. Este mesillón ciclista tería dúas funcións. Por unha parte, hipotéticamente, podería ser aplicado a certo merchandising, creo que así vai ser, no que eu non teño nada que ver, e, por outra parte, iba a ser protagonista, xunto con outros personaxes secundarios, dun conto infantil que se vai repartir a través do percorrido de toda a volta. Entón, a función deste personaxe, xa digo, é, por unha parte, axudar a promocionar as Rías Baixas e, por outra parte, moi importante, fundamental, axudar a promocionar o mesillón, o sector mesilloeiro, que a máis está moi interesado nesta campaña, porque valles moito nelo. Que pasa? Que cando foi a presentación deste libro, como digo, infantil, que se vai repartir na volta, a presentación en Pontevedra, nesa presentación do libro estaba o director da carreira, o promotor da empresa de publicidade Unipublic, que sei que é a organizadora, coa que eu teño ceo relación. Ni me encargaron nada. Porque o cargo non ven por aí, sino que ven pola Deputación de Pontevedra, supoño que é a que falla. Ni tampouco, a mí encargan unha esencia de publicidade, un debuxo e punto, e aí acaba a miña relación, é dicir, non teño máis relación, e a mí ninguén me encargou, por suposto, unha mascota para a volta, que faría mellor outra cousa, ou faría unha cousa horrible, ou unha cousa preciosa. Sí, pero unha cousa pensada para eso, claro. Pero sei outra cousa, tú aí admito que a xente me ensuíce, e que diga que é mala, que é boa, eu tamén teño esa opinión de moitas cousas, de música, de cantantes, etc., parece de ben, non? O que parece bastante ridículo é que me ensuíce, injusto sobre todo, que ensuíce unha cousa que non foi feita para o que a xente di que foi feita. Pero nesa rola de prensa apareceu o equívoco nesa rola de prensa, porque alguén xa dixo que sí que era mascota, non? Entón, a partir desa rola de prensa na que eu estaba presentando o libro, este director de Unipuli, non sei se, como antes comentaba contigo, se emocionado por, sei que a Rías Baixas, pois é unha paisaxe que lle encanta, non sei onde é,
no sé si emocionado por el ambiente, pues dijo que por primera vez en la historia de la Vuelta pues iban a utilizar una mascota que nunca utilizaron, dijo Ali, pero este año sí, porque estaban muy implicados con Mesillón, que le gustaba mascota, y que iba a ser la mascota oficial. Entonces, claro, a raíz de ahí, yo sorprendidísimo en aquel momento, a raíz de ahí empiezan todos los medios, tanto galegos como de fuera, me llamaron televisión, a radios de Madrid, pues falándome que era otra la mascota de la Vuelta Ciclista a España 2013. Para mí sorprendente. Entonces, después de aclarar esto, de decir que esto surgió de esta manera, eso sigue igual, sobre todo en las redes sociales. Pues, apareció por ahí mucho comentario de que pintó Mesillón representando pues, a la Vuelta. Claro, yo, como te comentaba, probablemente fuese pues, a mí otra cosa. Un Mesillón es tan respetuoso claro, para presentar la Vuelta como un oso, un león, un animalillo u otro cualquiera. Pero este no era el caso, esa no era la función. Bueno, eso fue engordando a bola. Yo llamé para aclarar las cosas al gabinete de prensa de un público que no tiene ninguna relación, tuve que buscar un número en internet. Llamé qué pasaba con eso, si efectivamente era mascota de la Vuelta o no era. Dijeron que en absoluto, que la Vuelta ni nunca tuvo mascota, ni en este año 2030 va a tener mascota. Por lo tanto, pero sigues a decir. Yo pienso que te esa batalla perdida, sí, Pepe, sí, tengo, porque sí, vamos, sí, no pasa me consta nada, que los telediarios de Madrid están dando por cierto que esto es así, pero sí. Claro, que se está hablando, por ejemplo, de cantidad de dinero, claro. Que también comentábamos la claro. Semana pasada en esa pequeña aclaración. Estás hablando de más de 100.000 euros, que en sí, ningún sí. Caso son las cantidades que ti cobraches por bueno, este debuxo. Hay que hablar de que un diseñador o ilustrador galego en este momento, bueno, que creo que cualquiera profesional, pero especialmente un diseñador o ilustrador galego, cobra 100.000 euros por un debuxo, o 120.000, como está sí. A decir, es un sarcasmo. Porque no son 120.000, puedes quitar un 0, 12.000 euros, sigue siendo un sarcasmo. A mí, si quitas otro 0, llegas a esos 1.200, empiezas a saltar en la realidad de los precios que estamos a cobrar por estas cosas. Entonces, que se diga que cobré 120.000 euros por una mascota que no fichen para esta función concreta, esa cantidad de, parece bueno, un nivel, algo injusto, ¿no? Absolutamente. En cualquier caso, y a pesar de que ya está quedando claro cuál es la orixe de este debuxo de Mesillón, ti fiches incluso un trabajo de documentación sí, para sí, sí. Llegar a este debuxo final. ¿Cómo sí. Fue? Creo que sí, porque es un trabajo, no es una brincadeira, es un trabajo profesional. Después, como digo, puede gustar, incluso siendo la función que ten como protagonista de un conto infantil, también puede gustar o no gustar. A mí eso me gusta que asumo que es un trabajo. Pero no es una brincadeira, es un trabajo profesional. Entonces, para hacerlo, pues hay que documentarse. Yo tengo una idea de los Mesillón, sobre todo en lata, cuando es como, sí. Pero ni siquiera tengo pues, unos conocimientos muy profundos de cómo es o molusco, ¿no? Sé que es un molusco y poco más. Entonces, para hacerlo, pues interesé-me, fue un barco con el presidente precisamente de los Mesilloeiros, porque ellos están, se digo, muy interesados en promocionar un producto que es natural, como les digo, ecológico, de economía sostenible, donde viven familias medias que no son grandes potentados. Entonces fui a un barco, vi cómo recogía un Mesillón, cómo preparaban pues, todo su todo proceso. Sí. ¿No? Bueno, falei incluso con la bióloga, hice una especie de disección para ver cómo era por dentro, hecho de vistras, o animaliño, como sabedes, tampoco es una preciosidad, ¿no? No es un pequinés. No una pantera. Claro, tenga las limitaciones que tiene el mesmo. Es un Mesillón galego, porque esto también Mesillón... es importante decirlo, porque hay cosas que identifican sí. O debuxo como galego, por ejemplo, sí, a cor, sí. ¿No? Sí, a cor es muy importante, de que es un naranja muy fuerte, después esa especie de dentes negros, no son dentes, naturalmente, es una estilización de buso, pero tengo una parte negra o Mesillón, como todos los galegos sabemos. Esto diferencia bastante, y a los mesilloeiros interesa, y es muchísimo hacerlo saber, dos mesillones de fuera, que son competencia de ellos, muchas veces incluso ilegítima o ilegal incluso, ¿no? Porque se vende como Mesillón galego, incluso una lata, no de Galicia galego, sí, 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 se son algunas sí. Esas cosas, Mesillón que ven pues de fuera, ¿no? Creo que de Australia, sí. Por ahí Nueva Zelanda, no sé. Entonces, a cor es fundamental.
E a función que ten é eso, como digo, non un xogo. Eso ten unha función publicitaria, comercial. Está pensado todo e non é casualidade. E pois a partir dai eu asumo todo o que se queira, pero sempre cada curso non se o sitio. En todo caso, Mesillón ten unha historia, porque estamos falando dunha personaxe, pero hai máis personaxes neses contos que son Escabeche, Delicatessen, incluso hai un Mesillón malo, que é Johnny Trapp, que precisamente é distinto de aspecto para que quede claro que é o foráneo, non? O sea, que hai unha certa vocación pedagóxica tamén en todo isto, non? Pois sí, é unha trama moi simple, como digo, para nenos, pero sempre tratando de chegar a través deles tamén os adultos. Entón, é unha trama onde aparece o vilán, que é este Mesillón que te dís, que é un pouco o brancucho de cara, e que ven do Ministerio Sur, e representa esa especie de competencia. Tampouco nos cebamos neso, non é un libro malvado, o que tratamos de que o Mesillón caia simpático, e nada máis, aí acaba a función. Estache perxudicando esta historia? Non, non me está perxudicando en absoluto desde o punto de vista profesional. O digo porque, claro, efectivamente, hai comentarios que seguro que ti leiches nestes tempos. Eu leí o primeiro día e xa de lelos. Faz ben. Non, hai comentarios, bueno, que precisamente non amables. Sabemos que as mascotas deste tipo están suxeitas a todo tipo de interpretacións, pero hai algúns que son moi duros. Moi duros, sí, sí. Incluso de profesionais. Eu asumo perfectamente eso, como decía ao principio, sempre cando digan que non lles gusta como dibuixo a función que ten, vamos. O sea, se din que a mascota de la vuelta é cando non podo admitirlo, claro. En todo caso, queres que isto quede aquí, se peche aquí, ou tes pensado, bueno, tomar algún tipo de medida para tratar de restituir? Canto máis bombo lle deamos a isto, incluso a mellor esa entrevista, incluso axuda tamén a isto, pois imos crear cada vez máis bola, entón tampouco me interesa demasiado. Pero, como digo, tampouco vou morrar o disgusto. Se tiveras que facer unha mascota, xa vamos olvidarnos de la vuelta, como viste que efectivamente é o nome oficial, por que tan complicado acertar cas mascotas dos acontecimentos deportivos? Por que non acaban de estar ben resoltas? Falábamos antes de empezar, coincidíamos en que hai unha que para min foi moi boa mascota, que foi Kobe, pero fora de iso, vaya por Dios, hai cada exercicio que é complicado. Por que tan difícil? Hombre, eu non xo podo decir exactamente porque estas cousas a veces escapanse ya unha. As veces ti faz, fixe moitísimos dibuixos na miña vida, mesmo mascotas, faz un traballo moi costoso, pode funcionar ou non pode funcionar, xa non depende de ti, entón é bastante complicado. Despois hai algunhas que teñen certo problema de deseño, penso que no Naranjito, que foi unha mascota que non estaba mal, coa cual se compara o Messi, non? Si falan tamén de Bob Esponja, De Bob Esponja, pero mira, o caso de Bob Esponja, por exemplo, do que tamén teño falado con amigos e xente, a mí é un dibuixo que parece formidable. Eu admiro o dibuixo de todo o ambiente de Bob Esponja. O universo, porque é un universo. Sí, sí, ele mesmo, parece incluso complicado para os nenos, porque é un grafismo de underground, non? En cambio, hai cantidad de xente que non lle gusta. O dos gustos é unha cousa moi relativa na que é moi complicado entrar, incluso os profesionais. Eu podo opinar a mellor de determinado traballo que está ben e outro profesional pode dicir que está mal, é moi complicado. Cal é o secreto para que un debuxo caiga simpático ou non? Pois é complicado. É o deseño solo ou é a personalidade que se lle dota? Estes debuxos que van protagonizar libros, sobre todo, que van participar en tramas, fundamentalmente teñen que ser personaxes. O sea, hai prima, por lo menos desde o meu punto de vista, prima sobre todo a vida do personaxe, que sexa un personaxe vivo, creíble, non? Pode haber un deseño formidable, pero non ter detrás esa alma de personaxe. Entón, para mí, iso é fundamental. Claro, se iso combinamos con un bo deseño, pois acertamos, non? O podemos acertar. A mí pasa, por exemplo, cos bolechas, que ten un traballo, por exemplo, de utilizar cores planas, de utilizar personaxes de todos os tipos de edades, non hai carga de perspectiva nas ilustracións, en fin, hai varios elementos que le van a pensar que iso pode ser a razón do éxito. Pero non quere dicir que fagas outros personaxes e fracases, iso non está garantido. Sempre hai algo que non se pode... Sei que Pepe Carreiro quere pasar páxina desta historia, teño a sensación de que non o vai conseguir, tendo conta que a volta está a piques de empezar. Permíteme que fagamos un pequeno repaso por algunhas desas mascotas de acontecimentos deportivos que foron moi criticados. Ese repaso imolo facer con Marina Cadegato. Adiante, Marina. Hola, Fernanda. Pois vamos a hacer un repaso por aquellos que son os elegidos
popularmente como las peores mascotas de la historia. Una de las primeras que viene en casi todos los rankings es la de los Juegos Olímpicos de Atenas 2004. Son ellos Atena y Febos. Están inspirados en Apolo, el dios de la luz, de la música y del deporte, y también en Atenea, la diosa de la sabiduría. Caz, Ato y Nick son los siguientes, son los símbolos del Mundial de Fútbol del 2002 que se realizó en Corea del Sur y en Japón. Representaban un entrenador y dos futbolistas hechos de energía. En los Juegos Olímpicos de Londres se inspiraron en las últimas gotas de acero empleadas en la construcción del Estadio Olímpico para dibujar a Wenlock y Mendeval. También polémico fue Goleo, un león vestido con la camiseta de la selección teutona que fue el símbolo del Mundial de Alemania. Estaba siempre acompañado por Pile, un balón parlante. Quien pecó por falta de originalidad fue a Mick, la mascota de los Juegos Olímpicos de Montreal. Representaba fielmente un castor y en un alarde de originalidad su nombre significaba precisamente castor en el idioma de una región norte de Canadá. Polémico también fue Easy, tenía forma humana, pero podía transformarse en varios objetos diferentes. La mascota de los Juegos Olímpicos de Atlanta de 1996 inicialmente se llamaba What Is It, ¿qué es esto? Pero no triunfó el nombre entre el público y los creadores decidieron rebautizarlo como Easy. Y si retrocedemos en el tiempo, encontramos por ejemplo a Micha, la osa lula de Moscú 1980 y a Chus, el espermatozoide esquiador de Grenoble 1968. Aunque es cierto que si hablamos de mascotas y si hablamos de Mejillón, muchos recuerdan a Naranjito, la mascota del Mundial de 82 y todo un clásico, Fernanda, en la memoria española. Pues gracias, Marina, efectivamente Naranjito, que se establecieron algún tipo de comparación con este Mejillón, ¿no? ¿Cuál era tu mascota preferida? Falábamos antes de Kobe, no sí, sé sí, si... con toda seguridad de Kobe. Desde el punto de vista de la ilustración, ¿qué aportaba Kobe de diferente a este mundo? Desde luego, podríamos resumir una modernidad. Ante Kobe, las mascotas eran más o menos del estilo que vimos aquí, ¿no? Animaliños más o menos simpáticos. Después quisieronse hacer ahora cosas originales, como las de Londres, no sé si funcionaron también. Pero a de Kobe para mí fue formidable por esa modernidad y después a simpleza incluso de realización, porque pienso que feita con un rotulado grosso, ¿no? Es decir, tampoco... para mí fue formidable, pues todas las aplicaciones que tuvo, tanto en 3D, en figuras, como en cómics. Bueno, decíamos que Pepe Carreiro es un héroe para los más cativos, porque o pai dos bolechas que están cumpliendo 13 años. Un parto exitoso. ¿Calculaba Pepe Carreiro cuando nacieron estos personajes que iban a tener una vida tan estupenda y tan...? Non, non, como te decía antes, é moi difícil de saber se vas a acertar ou non. Por riba, pois, con nenos tan pequenos, claro, porque os bolechas van dirixidos a edades moi temperás, van para nenos que moitas veces, nenos e nenas, que non son ni lectores, claro, son os pais moitas veces os que lle leen os contos. Entón é moi difícil. O que si podo asegurar é que desde o primeiro día, o primeiro libro, que foi Os Bolechas Lavan o Can, até o último que fixen, que rematei hoxe, que é unha aventura sobre o Camiño Francés de Santiago, poño a mesma ilusión cando os fago. Ainda que pasaron 13 anos, eso é seguramente que pasou tamén a Ibáñez, depois de facer miles de mortadelos, ou a moitos dibuixantes, outros aburrense. Pero eu de momento sigo poñendo esa mesma ilusión e divirto-me cando os fago. Entón, eso é fundamental, como lle pasa a calquera escritor, por exemplo, fundamental para que o lector, o que recibe esa mensaxe, crea nela, o que vexa. E ata que punto está obsesionado cos bolechas? Quero dicir, coloca os personaxes en situacións da súa vida, que dicir, pois aquí metería isto, aquí traería isto, aquí faría isto, como convive con eles? Bueno, conmigo ben, é certo que taparon ou deixaron en segundo plano moitas facetas da miña vida, por exemplo, profesional, digo, como a de humorista gráfico, que ninguén se lembra, xa, do que eu fago como humorista, pero ocupan, moitas veces, pois mesmo agora, cando viña para aquí, para o Son de Vigo, cando viña para a Coruña, pois viña pensando nun guión que teño que facer para un libro dos bolechas, que levo dous días e non dou acertado, pois, cunha solución que me convenza, non? É dicir, que dan o seu traballo tamén. O sea, que están presentes na túa vida habitual, non? De colocalos. E os cativos, cando se enfrentan a Pepe Carreira, dalle con Pepe Carreira, Pepe Carreiro, bueno, como reaccionan? Porque supoño que tes mil anécdotas.
Ten moitísimas anécdotas, eu diverto moitísimo cos nenos, aprendo moito deles, cos seus movimentos, das súas expresións, para facer as miñas cousas tamén. Non sei se levan unha desilusión, eu vou moito a colexios, sí, a bibliotecas, a falar que dos bolechas, a dibuixarlles tamén. Non sei se levan unha desilusión cando me ven, porque pensarán que vai, sobre todo máis pequenos, que vai, pues, un bolechas. Que un bolecha, claro. ¿No? E aparezo eu, pois, co pelo branco, igual non lle fai moita ilusión, pero despois noto que sí, que hai certa relación. ¿Recoñecen os bolechas en Pepe Carreiro? En mí non creo que o recoñezan. pero cando de bus, bueno, falo con eles, meto con eles, penso que sí, que teñen unha boa sintonía personal conmigo, vamos. Son os nenos, hai un tópico que di que son os máis duros dos críticos, é así, é un tópico ou é así? Pois pode ser que, non o tiño moi claro, pero pode ser que neste momento teño moitos criterios, pero ás veces son un pouco duros, sí, é certo, sí. Pero bueno, tampouco xo podo dicir exactamente. E cal é a diferencia de traballar para adultos a traballar para nenos? Os adultos aceptan máis trampas que os nenos? Home, eu utilizo moitísimo o humor, pues tanto nas viñetas que te comentaba agora, sí, como tamén nos libros que fago, non só dos bolechas, sino libros para adultos, sí, pero sí, utilizo sempre moito humor ou para adolescentes, como é o caso da historia de Galicia, sí, que fixe, non? Entón, penso que é unha ferramenta boa para explicar moitísimas cousas, mesmo para criticar, pero hai que modularlo ás edades, non? Non é mesmo facer humor crítico nun xornal, a típica viñeta política, que facer humor pois, para un neno ou unha nena de 3 anos. Si admite un humor, pero ten que ser un humor adaptado á súa edade. O que sí, penso, hai que ser totalmente francos, nin rebaixarse esas tonterías ás veces que lles facemos aos nenos, claro, facéndonos o tonto, non? Eu creo que non, que hai que facer... Porque parvos non son pequenos, creo, son sí, cativos. Sí, ¿no? Sí, creo que non son parvos. Entón, por aí podes chegar a eles, incluso contralle moitísimas cousas. Eu teño un libro publicado que funcionou moi ben, que incluso se esgotou a primeira edición, que son os bolechas que non saber como nacemos. Sí. Bueno, aí explícanse desde a relación dos pais, até o proceso todo do embarazo, até como nace un neno, co cordón umbilical, etc. E ninguén se sorprende, teñen contado os pais, ningún neno se sorprende. Veo como o máis natural do mundo. O proceso absurdo, o máis natural que hai, efectivamente, ese proceso. O que utilizar é a linguaxe propia infantil, claro, non grandes conceptos que non entendan. Pero bota de menos humor político facer... Sí, voto de menos porque... Tendo en conta a que está caendo, ademais, sí, que supoño que nestes momentos tamén, bueno, especialmente interesante, sí, interesantísimo, para... Sí, claro. Voto moito de menos porque fui dando sin diarios onde publicar, actualmente publico pues, en A Trave de Ouro, sí, en Tempos Novos, en A Peneira, sí, do Condado, ¿no? Son tres medios, pero non son diarios, como trimestral, mensual, etc. Eu, o humor gráfico, para que teña eficacia, sei que teña alguna eficacia, porque o tubido sabe que teña alguna eficacia, bueno, como a columna, ti sabrás ben, sí, pero para que funcione, penso que teña que ser diario. Claro. Está todos os días aí... Bueno, moitas veces son os editoriais dos periódicos, non? Moitas veces son os editoriais, claro, si se entende o humor, como eu creo, claro, que se debe entender, dunha maneira crítica, seria, bueno, con certa tensión, que moitas veces se perdeu incluso no humor gráfico que se está a facer hoxe en día. Cal é o gran malvado nestes momentos? Se tivera que a oportunidade de facer esa viñeta diaria, cal é o gran malvado nestes tempos? Malvados hai moitos. Podemos recurrir facilmente aos políticos, porque son os que levan sempre pues, por todos os lados, pero eu creo que son ainda máis malvados, pois, todos os consellos da administración, todos os empresarios que se reuniron onte, creo que foi con Rajoy, Botín, etc. Estes son realmente os que non están gobernando. Entón, eu creo que había que ir aí, cando se fai o humor, se cae un pouco no abstracto, como, por exemplo, non vou dicir nomes, pero... Sí, sí, di nomes, Non, prefiro non... Senón, non vai pasar igual que conmigo co besito. Ainda non amainou o do besito. Pero, bueno, hai certos humoristas, mi voz, pero que ás veces caen no abstracto. Non falan, por exemplo, se Botín está facendo as que está facendo, Botín propoñer un caso
típico. Bueno, tiene que tener, ¿no?, un nombre de personaje, absolutamente. Sí, sí, vaya, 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 vaya. Pues, en un meu caso, si publicase Ose, así o física do publiquei, metería as caricaturas, que utilizo moito a caricatura, a caricatura, sí, do personaxe. Claro. Non faría dos banqueiros, claro, en xeral, porque os banqueiros tamén teñen nome e apelidos, e cara, son, claro, eles que están facendo este dano, non? Aquí calicen moitos, uh-huh, tamén. Bueno, falaba Pepe Carreiro tamén deste libro da historia de Galicia. Se tivera que escribir o último capítulo, que destacaría do que está pasando neste país? Pues mira, o último capítulo que estamos a vivir, penso que o de unha Galicia provinciana. Estamos vivindo prácticamente nunha provincia. Na historia contemporánea de Galicia pasamos do provincialismo de Antolín Faraldo, non? Eso foi evolucionando sempre para arriba, até caer no movimento provinciano de Feijóo, non? Entón, espero que isto o povo galego o cambie algún día, porque eu, a pesar de facer moitas críticas contra Fraga, contra Feijóo, etc., durante moitísimos anos, non conseguen cambiar a dirección electoral do povo galego. Por lo tanto, por este día antes que duvidaba moito da eficacia do humor gráfico. Por que votan estos galegos, entón? Pois non o sei, tamén pregunto isto. O feito que estamos nunha provincia, con xente moi provinciana, xente que está pensando en Madrid continuamente. Ti falas, o sea, ves, por exemplo, deputados, como pode ser Olaia, agora do Bloque, está en as cartas. Fernando Ávila, sí. O Jorquera, cando estivo, o Paco Rabaría, en fin. Compáralos, por exemplo, con o Teo Pedrallo, Castelado, cando foron eles tamén deputados, comparas a toda esta xente con outros diputadiños que hai por aí, diputados, representantes tamén, mire, sí, claro, pero compara a súa actitude. E ves que hai unha diferencia tremenda. O sea, non hai un provincianismo que parece que se desviven por Alcalá, a rúa Alcalá, e outros pois teñen unha solidez, non? E un complexo, por suposto. Pero neste momento estamos nese pailanismo, provincianismo que ven sendo mesmo. Cale a viñeta, supoñendo que tiveras esa viñeta diaria, que lle gustaría debuxar a Pepe Carreiro? Mañán. Mañán, por exemplo, que debuxaría mañán? Sí, a mí resulta bastante complicado, a mí eso se non lingo os periódicos. Bueno, pues destes días. Pero este acontecemento de lo que está pasando últimamente, sí, con esa demolición que parece que está acontecendo, sí, este acontecemento que digo, ¿cómo me gustaría poder ter, sí, un escenario no que representar esto? A mí me chama moita atención estas relacións, como se decía antes, de empresarios con presidente do goberno. O rei con empresarios. Cando foi Zapatero, foi a Wall Street ali a falar cos inversores. É dicir, nunca ves a mellor o rei ou a esta xente falando con xente normal, traballadores ou con sindicatos, que tamén teñen solucións para o país. É un tema que eu tratei moitas veces e que seguiría tratando naturalmente, porque é un tema que vivirei toda a miña vida. E os bolechas, como están vivindo a crise? Hai que reflexar as cousas que están sucedendo en personaxes tan blancos, digamos? Non, é demasiado duro como para contarles esas magos, esas penas aos nenos. Eu cos bolechas pretendo únicamente que os nenos lectores, nenos e nenas, que pasen un momento divertido. Eso é o meu objetivo fundamental. Creo que conseguín, hai nenos que rin moito con eles, incluso chegan a tenrura con eles, porque a veces das unha nota dramática moi suave, sei que hai nenos que dormen incluso cos libros, entón, para mi, eso é o objetivo fundamental. Pero debe ser increíble isto, non? De saber que un neno durme con teu libro. Sí, é moi bonito, sí. A mi parece moi bonito. Unhas experiencias dun profesional, xa non son profesionais, son personais, non? que máis me gusta. Pero hai que manter os nenos o marxen determinadas cousas, entón? Home, creo que hai explicarlle as cousas, pero o libro, como había un programa de dibuixos animados, pois igual non é o momento de contarlle esas cousas. Eu trataría de mantelos sempre unha especie de burbulla onde podan ser un pouco felices, se lle chegará o tempo de conhecer as cousas. Se lle chegará o tempo, efectivamente. Pois, Pepe Carreiro, de verdad, un auténtico placer por que nos acompañabas esta noite. Esperemos que quede xa claro cale a orixe, a intención dese personaxe. Mexillón, que, por certo, supoño que fora de Galiza terá algún problema para pronunciar, incluso tendo en conta os problemas que moitas veces teñen fora de aquí para pronunciar o xí, non? O do meter o trazo no medio, que tamén chamou atención a bastante xente, a ti o xoía tamén, non? A idea inicial, polo menos a miña proposta, era chamarlle Mexi, de Mexillón, non Messi, o xogador de Barcelona, que te faltaba decir, non Mexi, de Mexillón, non?
Pero bueno, a solución final, que non, non é miña, foi a chamarlle Messi John, Messi de nome, trazo, John apelido. John apelido, vale. Bueno, en fin, pois moitísima sorte. Vale, graciñas por acompañarnos, insisto. Imos facer unha pequeniña pausa de publicidade, a volta imos falar da noticia do día, unha mala noticia, porque significa que a empresa está en graves dificultades, como sabemos, dende hai tempo. Falo desa renuncia como presidente de Pescanova de Manuel Fernández de Sousa Faro. A volta de publicidade.